Benvidas e benvidos a Falamos do Noso a todo risco, o espacio de Radio Allariz onde a literatura galega se conxuga en presente continuo, sen medo ás curvas nin aos meandros do pensamento. Hoxe traémosvos unha viaxe singular ao corazón de Europa, ou mellor dito, o corazón da Mitteleuropa, esa zona imprecisa e fascinante que latexa entre Praga, Viena e Budapest, máis que Vicente Risco, un dos cerebros máis inquietos da xeración nós, soubo traducir o galego da intelixencia e o galego do espírito. No episodio de hoxe mergullarémonos na Mitteleuropa, unha obra escrita en 1933, na que Risco desprega un ensaio de viaxe, unha viaxe que se converte en ensaio, onde analiza non só o que ve, senón o que pensa e sente. Nesta especie de diario do campo filosófico, Risco cruza fronteiras xeográficas e mentais, deténdose na cultura centroeuropea, nos seus costumes, na súa música, na súa arquitectura e mesmo nas súas contradicións. A Mitteleuropa non é só un caderno de notas dun intelectual galego fora do seu país, é tamén unha reflexión sobre Galicia desde o espello de outros povos sen Estado, sobre o papel da arte, a religión e a identidade nacional. Pousade ben os oídos, queridos e queridas, e acompañádenos nesta travesía polo centro do continente do pensamento risquiano. Comeza o noso percorrido Mitteleuropa de Vicente Risco a todo risco. Sí, xa comezamos. Estamos no centro de Allariz, pero ímonos desplazar cando menos en mente e en ánima e en alma cara ao centro de Europa. Iso é a nosa pretensión. Boa tarde, bo día, boa noite, Ángeles. Boa tarde. Que tal? Moi ben, encántame estar no corazón de Europa con Vicente Risco. Europa tamén. Bueno, poderíamos falar tamén do mito de Europa, pero non é o momento de falar do mito de Europa. Hola, Toño, que tal? Pois moi ben. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Esta enerxía descompensada é maravillosa. Algo de ameazas de tormentas, eso sí. Que nos pode fastidiar un pouco a fin de semana, pero malo será que non sobrevivamos. Non chegaremos ao apagón famoso, non? Non. Ese famoso apagón. Supoño que non, porque nadie acredita que non vaya a velo, pero bueno. Pero como podría ser. Como as megas a ver as ainas, pois isto igual. Pois con todo ese ánimo creo que imos facer como sempre, un marco, un escenario de onde estamos desde unha perspectiva histórica, supoño. Sí, para situarnos, non? E saber por onde camiñamos. Estamos alá cara a 1930. Risco conseguira unha bolsa, ou se diríamos así, unha bolsa daquela chamaban un pensionado, ou unha beca, de que isto se xa máis español que galego, pero de ampliación de estudios, non? Vai a botar 5 meses na viaxe. Esta bolsa concedía a AGE. Eu creo que hai dúas primeiras, igual antes de chegar isto, non? 1930, para marcar as coordenadas históricas. Estamos en entreguerras, entre o remate da Primeira Guerra Mundial e o inicio da Segunda. Lembrar que a primeira rematou en 1919 e que a segunda empezará pois no 39, non? Claro. Solo 20 anos máis tarde, non? Estamos ao final deste período, non? No 30, bueno, tirándose a cara ao final, sobrepasada a metade deste período de entreguerras, non? En Alemania instaurárase a República de Weimar. Isto convén telo en conta, non? Porque vívese un réxime democrático, republicano, pero
a situación é complicada, non? Na Alemania custalle moito levantar cabeza despois do desastre da Primeira Guerra Mundial. Hai moito afán de revanchismo, e isto está sendo aproveitado por algúns grupos políticos de ideoloxía diversa, deixémolo aí. Está sendo incluso cuestionado por filósofos, teóricos, políticos, que chega a un punto, e este é un elemento importante para entender a situación, que se cuestionan que é o máis importante, non? Si manter os dereitos e liberdades que nese momento ainda había instaurado no país, pero que estaban sendo moi ameazadas, ou optar pola seguridade, non? E aí aparecen grupos políticos perigosos, inicialmente non, porque aparecen cunha cartela de incluso de progresistas, socialistas, non? Nacionalsocialismo e todo isto, pero que parten de principios peligrosos, non? Deste revanchismo, da cuestión do superestado que debe ser Alemania, de un goberno central todopoderoso con un líder indiscutible, este tipo de cuestións. Eu estou lembrando ahora un estudio que o mellor ou lestes, ou polo menos igual seguro que oestes falar del, de Erich Fromm, que se titula O medo á liberdade. Un libro que a mí me encantou cando lín por primeira vez hai xa anos. Adícalle Fromm un capítulo completo a explicar o fenómeno nazi. E el chega a esta conclusión no momento de ter que elixir. Como é que Hitler chegou ao poder polos votos? Que é algo que a veces non se ten explicado tamén correctamente. Hitler chegou ao poder porque o votaron como líder do Partido Socialista dos Traballadores alemán. O votaron. Como isto? Pois a explicación que dá Fromm é simple, polo menos de inicio. Cando había que elixir entre liberdade e seguridade, a xente que estaba ameazada por a nova situación e tal, elixen seguridade. Renuncian a dereitos, renuncian ao sistema democrático, a participación. Pero temos un goberno que nos asegura que nós vamos seguir aquí, vamos a seguir sendo cidadáns libres e tal, ainda que para iso teñamos que renunciar a moitos dos nosos dereitos. Se iso despois o adubías co afán de revanchismo que había de Alemania humillada tras os tratados do remate da Primeira Guerra Mundial e tal, tes aí un caldo de cultivo xa tremendo, non? Que se repite moitas veces, por desgracia. Claro, para alimentar. E Risco, fago fincapé nesto, porque Risco vai a participar neste debate. Non só observa desde fora, senón que, ademais, teremos a ocasión de falar, non? Crea opinión. E dá a súa opinión ao respecto. E explica, ademais, por que ele toma un determinado posicionamento, non? Isto é unha cuestión que eu creo que de entrada se debe ter en conta. Claro, a partir de aí, chegará xa o ascenso ao poder do partido de Hitler e, pouco a pouco, iránse creando as condicións, as novas alianzas, como xa pasara na guerra anterior, na Grande Guerra, xa temos falado, as novas alianzas, e só facía falta un motivo concreto, non? Bueno, como pasara tamén na primeira. Pero o proceso ven sendo semellante, non? Pois cando se dan esas circunstancias, pois estamos metidos noutro lío moito peor aínda co de 20 anos máis atrás, non? E depois hai outra cuestión que se debemos tratar, pero si eso despois, non? O da AGE, porque eu engadiría ainda unha terceira cuestión, o de Castelao, porque Castelao fai unha viaxe moi semellante a de Risco, solo que 9 anos antes.
en 1921, de risco en 1930, non? Entón podemos comparar incluso as diferencias entre unha viaxe e a outra. Ahora que están publicados os dous diarios, tanto do Risco como de Castelao, se pode comparar. Bueno, depois iremos entrando xa na viaxe propiamente dita, por onde pasa, por os comentarios que vai facendo o Risco e o que se nos veña. A min chamame moita atención que este libro escrito en 1933 ou 30? 30. Publicouse no 33, digamos. Os contidos son no arriba na baixo, é dicir, alrededor dos anos 30. No, aparte que ten razón, porque se empezou a publicar antes, pero se publicou en Nós. Risco iba publicando en fascículos, digamos, en Nós. E despois o que fixo foi unha recapitulación deses fascículos e con elo publicar o que el pensaba que iba a ser a primeira parte, porque isto que estuvo moito tempo sin publicar, sin conocerse, Risco entendeu como unha primeira parte. Posiblemente el pensara nunha segunda parte, que sería a estancia xa en Viena, en Praga, que eso nunca se chegou a publicar, pero Risco posiblemente pensaba nunha segunda parte que habería que publicar. Digo que a mí pareceme moi interesante que xa nesa época, cando Alemania perdera a Guerra Mundial, a Primeira Guerra Mundial, lle titulo o libro como Mitteleuropa, cando este termo é un termo 100% alemán. Era un plan que tiña a Alemania, un plan de imperialismo, que ven xa desde o ano 1915. Hai un pensador que propuxo este plan e a Alemania seguiu este plan de Mitteleuropa. E chamame moita atención que cando a Alemania é xa perdedora da guerra, cando o plan xa non iba adiante, porque o plan non foi adiante, era un plan de político, cultural, económico, e era un plan de unificar unha parte de Europa para beneficio da Alemania. Baixo a hexemonía da Alemania. A hexemonía da Alemania. Sí. Chama moita atención que el lle poño o mesmo título dun plan político, económico, cultural e social da Alemania. Que era ni máis ni menos que aglutinar unha serie de países que eu penso que a xente lle interesará moito saber. É casi como unha Unión Europea, pero centrada en Alemania. Daquela época, unha Unión Europea daquela época centrada solamente en Alemania, que estarían pilotando alrededor da Alemania os seguintes países, que sería Austria, Croacia, a República Checa, Alemania, Hungría, Polonia, Eslovaquia, Eslovenia, Suiza, e logo 3 países bálticos, Lituania, Letonia e Estonia. E Liechtenstein. E Liechtenstein, exactamente. E todo eso era pilotando alrededor dunha Alemania imperialista. Alemania que pretendía crear un grande imperio, naquela fora o motor, era realmente, o sea, detrás de todo isto agochábase unha explotación económica e financiera de todos estes países a beneficio da Alemania. Estamos, é dicir, eu quedome no título neste momento porque unifico este título e sigome preguntando por qué. Por que Risco lle puxo este título cando este termo é un termo político de imperialismo alemán. Bueno, e ese imperialismo alemán, aparte de ser unha explotación económica e financiera deses países en favor da Alemania, pois é un bloque económico, político, que pretendía a xermanización deses países. Crear de novo un gran imperio. Un gran imperio. Baixo a hexemonía, claro está, de Alemania, non? Claro, con certa condescendencia para os que non foran alemáns, pero sempre se trataba o da raza aria, os alemáns primeiro, certa permisividade para os que non foran alemáns, para as outras linguas, para as outras culturas, pero todo explotado alrededor da Alemania. É dicir, casi este plan é a cuna do nazismo, claro, de algún xeito. Claro, de está feito, no título da obra de Risco. A min chamame moita atención. Era unha región central, europea central, era unha Unión Europea, non como actual, sino con outros países moi centralizada en Alemania, e que me choca moitísimo. Claro, durante a Primeira Guerra Mundial Alemania conseguiu firmar para que este plan fora adiante, incluso firmou a Unión Soviética.
logo non foi adiante porque Alemania foi a perdedora da guerra. É porque a Unión Soviética non respetou o acordo que chegara con Alemania, non? Claro. Pero que nos estamos indo a cuestións históricas moi interesantes. Claro. Sí, está perfecto. Vale. Pero podemos deixalo. A mí chama a atención o título. Empezo por aí. Sí, porque está ligado a este plan político cultural e territorial, eso. Exactamente. Claro. De feito, o conflito vai empezar cando nos Sudetes hai unha sublevación, que eles non admiten esta sumisión a Alemania, e a cousa empeza a complicarse, non? Pero claro, aí xa estamos na execución de un proxecto que o réxime nazi vai a elaborar dunha forma minuciosa. Hitler aproveitou unhas vacacións na cárcel para elaborar ese proxecto, Meikan, sí. Despois dun intento de golpe de Estado, el xa apuntaba ben, non? Xa apuntaba, disparaba. O Puls de Múnich, un intento de golpe de Estado que o levou a cadea. Non hai que esquecer que el era de orixe austríaco, posiblemente con algo de sangue xudía, que isto non deixaría de ter certa coña, non? Pues, visto así na distancia. E bueno, crea un partido minoritario apoiado inicialmente por moi pouca xente, pero elabora unha teoría tremenda, non? Que enseguida vai gañando adeptos. Isto leva a cadea e aproveita esas vacacións na cadea para escribir toda unha teoría de desenvolvemento do seu proxecto político e social, non? E iso todo porque non o colleron na Academia de Belas Artes. Sí, porque el chegou a Alemania para estudiar pintura. Claro. De feito, fixo algunha exposición. Non haberían de coller, de dedicarse a dar un brochazo. Uns cuadros que se valoran moitísimo, non por a súa calidade artística, sino pola asignatura que levan os cuadros, non? Sí. Pero bueno, é importante, eu creo que igual nos estamos detendo algo máis da conta, pero é importante porque a historia, coñecer a historia sirve para non repetila, sobre todo cando non conduciu a nada bo, non? E sobre todo hai que saber por qué. É dicir, temos que facer conexión entre este título, porque este título é un título de historia. Claro. Entonces, a min, eu sigo tendo a pregunta, a min nunca ninguén me respondeu por que Risco escolle este título para este libro. E este título é un plan imperialista. Claro, nese momento eso hai que sabelo xa. O que encontremos dentro do libro é outra cousa, pero o título é un plan imperialista daquela época, o sea, empezou no ano 1915 este plan imperialista. Rematou no 18 cando perdeu a guerra a Alemania porque non se pudo levar a cabo, ainda que había todo firmado para que o plan fora adiante. Chama moita atención para empezar o libro, non sei, non é desviar a atención, sino é cuestionar e interrogar sobre este título, enlazar este título con un plan político e económico e imperialista. Claro, isto o coñece Risco 15 anos máis tarde, non? Claro. Cando xa o plan está en marcha, cando o plan xa se dotou dunha teoría, porque cualquier plan precisa despois unha teoría para a súa execución, non? Un soporte ideolóxico, e iso sí que o establece Hitler, non? En Meikan establece claramente os componentes básicos, non? Unha patria, un estado, un caudillo, Franco, é que me estaba claro, pero é que esa é a traducción que se fixo despois en España da doutrina básica, non? Unha patria, un pobo, o pobo alemán, unha raza, unha raza aria, a raza xermánica, raza suprema chamada a dirixir o mundo, é un caudillo, un Führer, un líder, un director, non? Führer, conductor. Sí. Führer significa conductor, literalmente, non? O que conduce, igual co duce alemán, non? Sí, e igual co caudillo aquí, é que son tres termos, un alemán, outro italiano e outro español, que teñen as mesmas connotacións, non? De conducir, duco,
conducir, duce. duce. Pois iso é o que quere dicir Führer, é o que quere dicir caudillo, que está tomado da antigüedade clásica, pero o significado é o mesmo, non? Hitler crea o soporte ideolóxico de todo isto e rodease dun grupo de xente que organiza a infraestructura necesaria para ir levando eso a cabo. Empeza polos Sudetes, empeza por Austria, despois a partir de aí sigue a ampliación hasta que a Polonia, e a partir de aí xa alabamos. Sí, eu diría que ollo con todo isto, porque este plan tiña dentro como obxectivo os asentamentos de colonos alemáns nos países estes títeres, porque eran países títeres deste imperialismo alemán, e tiña como prioridade asentamentos de alemáns. A que non soa iso? A que non soa. A expulsión dos non alemáns das áreas anexadas, das áreas que se unían a este imperialismo. A que non soa iso? E a xermanización destes países. Entonces, eu vendo o título, a pregunta seguinte é: Risco no libro manifestou simpatía por o pueblo alemán? Por que lle puxo o título? Sigo pensando, é que non o sei, non dou respondido. Pero podo dar crédito de que o libro de Mitteleuropa, nas túas mans, con todos os apuntamentos que tes e todas as marcas que tes aí nas páxinas, pues non dou, supoño que nos vas dar ti. Xuro vos que non sei porque se titula así o libro, e tampouco non dou sacado en limpo si el ten unha simpatía por este plan de xermanización. O que si temos claro é que os xudeus non eran simpáticos ao Risco. Non. De feito, escribiu unha historia do povo xudeu desde a destrucción do templo, que non é... E temos na fundación un escrito que algunha vez teremos que publicar. O que pasa é que nunca damos primeiro, porque tería que ser estudiado por algún experto, non por aficionados como a min, como a nós. Sí, non. Por favor. Non. Sobre Palestina, non? Xa comentaras non se ten publicado aínda, é inédito. En algún momento haberá o que publicar. Bueno. Pero despois hai outra serie de componentes que haberá que ir analizando para poder entender tamén o posicionamento de Risco, non? É evidente que hai un proxecto imperialista, isto está claro, non? Empezando polo propio nome, como ti ben dicías, pero eso despois se vai ir concretando. Yo que en principio é un proxecto así altisonante e tal, despois, pois, porque claro, habrá que explicar por que unha boa parte das clases medias, incluso da clase traballadora alemana, se vai a unir a este proxecto, non? Como é posible? Pois, bueno... É que detrás deste proxecto había outra cousa, e é que pretendían estabilizar as protestas dos obreiros que empezaran nestas épocas da Guerra Mundial, pois con unha explosión económica. Este proxecto era económico. Claro. Político tamén, pero basado na economía. Entonces pretendían calmar todo o desconcerto e as protestas dos obreiros con un auxe da economía. E o auxe da economía iba explotando a uns países que se unían a este plan. Entonces aí está o asuntiño. É dicir, os obreiros únense porque ven na economía unha maneira de sair adiante. Sí, eso está claro, pero... En principio, como plan, logo na realidade as cousas son distintas. E todo ten moito parecido con moitas cousas actuais. Non quero poñer nomes, pero nomes, países e políticas. Parecido, non? Moitos parecidos. O das colonias, e a defensa dos territorios nos que están as colonias, tamén ten moitos parecidos, non? Sí. Exactamente. Claro. E a cousa é, non perdamos de vista tamén que 1930 ven despois de 1929. O crack. Claro. Que non foi un ano calquera. Foi o ano do crack, no que as grandes potencias vencedoras
da Primeira Guerra pois quedaron en evidencia, non? Se vía como aquelo todo se podía vir abaixo facilmente, igual que medrara dunha forma desmesurada, sin límite, en moi pouco tempo, pois en cuestión de nada se veu abaixo, non? E iso creaba unha desconfianza sobre un sistema capitalista de nova creación que non ofrecía moitas garantías. Daí o do socialismo. É dicir, que no enunciado da nova doutrina se inclúa o termo socialismo, non é unha réplica do socialismo do outro lado. Non, para nada. Claro. E tamén convén non olvidar que dende 1917 en Rusia se implantara un novo modelo político que era alternativa ás eivas que estaba amosando o sistema capitalista, non? Que era a alternativa, era o sistema comunista. Claro, en 1930 o comunismo pois xa leva bastantes anos, desde o 17, pois xa leva 13 anos, non? Xa son anos. E iso se vai utilizar como o enemigo que temos aí. Nós estamos intentando crear un gran país, unha gran potencia sobre unha base económica poderosa, na que Alemania debe ser o elemento central, pero aquí ao lado temos istes que están con outro modelo que están amenazando ademais con estendelo, non? Tamén, sí. Claro, sobre todo na época de Stalin, non tanto na época de Lenin, que se intenta expandir o modelo fora da propia Unión Soviética, non? Entón, bueno, todas estas circunstancias hai que telas en conta para ir entendendo o xogo este. De feito, Risco trata, en Mitel Europa trata a crisis dos anos do 29, claro. O desplome da bolsa, trato, bueno, en fin, isto todo que xenerou un gran impacto na sociedade do momentiño. Claro. Con todo, non sei se é o momento de tratalo ou non, pero en Risco en algún momento se amosou incluso favorable ao sistema comunista, en algún momento, como modelo, non? Pero había algo que non lle cuadraba, que era a interpretación da historia estrictamente materialista que fai por definición o réxime, o sistema comunista, non? Claro, eso a Risco non lle cuadraba. Donde quedaba entón o espírito, a alma dos povos e todo isto. Eso non existe. Se entramos en plena dialéctica de oposición, de os que teñen e os que non teñen, os que mandan, os oprimidos, non hai espacio aí para que funcionen outros factores, non? E ele me preocupaba moitísimo que non se tuvera en conta o factor religioso, o factor idealista, os movimentos idealistas, todo isto que dentro dese modelo non... Entón, por unha parte había cousas que o atraían, pero por outra parte, desde o seu posicionamento vital, como unha persona eminentemente espiritual que era e que tanto se preocupaba polas culturas, donde a cuestión espiritual tiña moita presencia, pois eso lle creaba unha confrontación que ao final acabouse decantando por a que lle parecía máis correcta, non? Pero nesas circunstancias, non? Estamos en profundidades, non? Sí, pero igual paga pena, non? Porque, sí. Sobre todo por eso que comentábamos aí un momento, de que a historia, se para algo sirve, é para, cando se cometeron erros, evitar que se volvan a cometer. Da que as circunstancias nunca van ser exactamente as mesmas, pero que as variantes que poda haber, hai cousas que se as vivir, non? Que se as vivir. Claro, é que a historia é como un colchón no que nos temos que deitar de cando en cando para comprobar as rugosidades do colchón, se mancan ou non manca, ou se hai que cambiálo ou non. Eu penso, a historia vexo así, e todo o que se analice ten que ser desde o colchón da historia, non pode ser en abstracto. E Risco tamén ten que ser así analizado, e este libro especialmente, Mitel Europa, desde o colchón da historia, e o colchón da historia é isto que estamos vendo. Para repetir outra vez os erros,
Lo que estamos vendo, para repetilos ou para volvemos tropezar, claro. Estamos tropezando, que as circunstancias evidentemente non son nunca as mesmas, son exactamente as mesmas, pero estamos vendo, bueno, que claro, dixeches. e hai unha cuestión que eu levo comentado nos últimos tempos en varias ocasións cando temos falado delo. A mí me preocupa moito os sistemas de alianzas. Me preocupa moito porque a pouco que un mire un carácter mínimamente retrospectivo sin ir demasiado longe, casi sempre que se crearon alianzas inicialmente con carácter defensivo acabaron funcionando pero ao revés. Ao revés. E iso é peligrosísimo, non? Por iso a mí me preocupa moito neste momento o sistema que se está creando, non? Crear unha bipolarización. Iso é peligrosísimo. É peligrosísimo, porque eso pasou antes da segunda, antes da primeira, e se seguimos para atrás, volvemos a encontrar, podemos chegar hasta moi para atrás, non? Se crean con carácter defensivo, pero cando hai que intervir, acaban intervindo e o de carácter defensivo se esquece totalmente, non? Por eso esta situación históricamente é preocupante, non? É preocupante. Creo que é a terceira vez que mencionamos, o cal sí. Nunca está de máis, non? Sí, pero, sí. E a relación que existe entre a historia e o presente, porque non deixa de estar aí. Sí. Pero vas facer algún fincapé máis? Imos falar de Mitteleuropa. No, estamos falando de Mitteleuropa. Sí, o título, de momento non estamos co título. O título sigue entre interrogantes. Sí. Eu sigo pensando que lle agradaba a Alemania a Vicente Risco, era defensor, non o sei. Eu sigo como interrogante. Eu de tratei de aportar algo a eso, no sentido que xa comentei fai un momentiño, non? De que a Risco non é que lle entusiasmara o modelo, pero entre unha cousa e a outra pois se decantou hacia unha dos lados, non? O sistema marxista, comunista que estaba ali ao lado, as tragadeiras del non daban para tanto. Entón, o que había era isto outro, que nese momento, cando Risco está en Alemania, isto convén non esquecelo, 1930, ainda está en formación, en plena República de Weimar, claro. E o partido era un partido pequeno, que tiña moi poucos resultados electorais, pero moi activo, e que elección tras elección foi medrando, foi medrando, hasta que ao final ganou as eleccións, que isto é algo que tamén non hai que esquecer, non? O que me refería antes con respecto ao de Erich Fromm. Cando se chega o momento que había tal tensión que a cousa é perdemos liberdade, pero ganamos seguridade, que é que nos ofrecen estos. Non é que estemos moi de acordo con eles, pero polo menos con eles estamos seguros. Se seguimos ca leria esta das liberdades e dos dereitos e de tal e tal, ao final igual nos quedamos sin unha cousa nin a outra, non? É que é curioso, aí, fíxate, na sexta legislatura da República de Weimar, que foi no ano, as eleccións foron justamente no ano 1930, o Partido Nacional Socialista Obreiro Alemán, que é o partido nazi de Hitler, conseguiu o 18% dos votos, ou seja, de 577 escaños conseguiu 107. E pasou a ser a terceira forza política do país. E a progresión a partir de aí foi rapidísima. Non, perdón, a segunda forza política do país. Claro, a partir de aí a progresión nos anos 30. Nos anos 30 foi unha progresión, cada nova elección máis apoio. E fixadevos aínda máis. É dicir, nestas eleccións de 1930, a época do libro, toda a marabunta de partidos políticos que había, foi, bueno, unha ascensión total, que 7 veces máis que nas eleccións anteriores conseguiu. Pero é que fragmentouse tanto o abanico político que non deron formado gobernos estables. E a mí de que me soa isto? A que soa? A que soa? Entonces, as forzas nazis, as forzas de extrema dereita, as forzas monárquicas contrarias ás repúblicas e a democracia e todo o demais, conseguiron unha importante representación política na República de Weimar. E iso levou
a unha inestabilidade total, non se deu formado nin avanzado goberno, a que soa. Entonces seguimos Mittel Europa nesta Alemania, Risco viaxando nesta Alemania tan convulsa, ¿no? Tan convulsa, que analiza ademais, porque ela analiza esa Alemania convulsa en Mittel Europa. É tal por definir aínda, non? Porque aínda, claro, ahora nos estamos falando a touro pasado. Claro. Porque xa sabemos o que pasou, pero a cuestión é posicionarse no seu momento e a ver como era aquelo, non? Exactamente. A que nos vai dar máis que falar que o porco de pé. É que este libro, a ver, non é un libro é un libro de cabeceira para ler os anaquiños. Sí, moito. E deixar uns atrás e a outros tomalos máis en serio, reflexionar sobre eles. E lelo completo en varios momentos e varios anos. Non é para dun tirón non pode ir. É relelo outra vez. É relelo. Dun tirón non pode ir, pero bueno, pero é un libro interesante para coñecer moitas cousas deste colchón da historia e o propio Vicente Risco. Aquí está él. A súa ideoloxía está aquí en Mittel Europa, realmente. Sí, é un risco disperso, porque pica aquí, pica lá, anda moi crítico. Neste momento está adoptando unha posición enormemente cuestionadora de todo. Certa inclinación racista en cuanto a modelo de Estado, a superioridade de unha determinada raza, que eso tamén convén, pero claro, senón a donde vai isto, non? Ten moitos prexuicios. Eu creo que o principal é que ele está obsesionado con consolidar a ortodoxia católica, non? Que o catolicismo non este en entredito, que era algo que tamén estaba sucedendo, non? E ele está empeñado en que eso non se cuestione, porque eso vai máis alá dos principios. Ese sería o principio dos principios, non? Entón, bueno, algúns o tachan de ultraconservador, pero, bueno, a estética é unha estética máis tradicional. Incluso a veces hai algúns que o levan a esa época do dandismo, non? É unha época de Risco que se o coñece como do dandismo, non? Pois, teña amiguetes para sí, o dandismo. Fixadevos, temos falado algunha vez aquí de Wells, lembrades? Sí, de George Wells. O escritor inglés que, bueno, dedicamos un día a alguna, porque é un tipo ben interesante. Pois fixadevos o que dicía Risco de Wells. En Wells, a pesar de ser inglés, non hai elegancia de ningún caste. Cheira todo il al sudor de sala de meeting. Hola. O din Mittel Europa. Isto está tomado de Mittel Europa, ¿no? Entón, bueno, ten esa senreira combativa contra o marxismo, que xa comentei, é unha certa compracencia, cando menos, con nacionalsocialismo alemán, porque é un pouco a antítese do comunismo, non? Se alguén pode defender o avance do comunismo, son estes. Entonces, bueno, ainda que non sea dunha forma directa, pois hai que posicionarse máis cerca deste. Sería porque Europa estaba vivindo unha época convulsa, porque tú decías de buscar entre liberdade e seguridade. De Erich Fromm, non? Todo o mundo se vai por a seguridade. Claro. A obra de Erich Fromm, un capítulo inteiro e un tocho, é como isto, bueno, isto que estou sinalando son as obras completas de Risco, que é un tocho de moitas páxinas, pero aí está de 600 páxinas, pero ¿no? aí están varias obras, evidentemente, sí. Claro, pero pois a obra de Fromm, para que vos fagades unha idea, eu teño pola casa, que é un libro que consulto de vez en cuando, é un tocho así como este, non? Claro, ele se analiza, dedicalle un capítulo completo, que é moito, por si solo podría ser un libro, o tema este de Alemania, como foi posible o avance, que pasa, que os almáns eran tontos, que non sabían de que iba isto, ou que tal, e lo acaba enfocando así, ¿no? Moi ben, non sei,
seguimos Sí, polo camiño, por decir iniciámonos ou... por donde queiras. No, sí. dá xogo porque para se non todo. dese xogo non había... É que é un libro de pensamento, é un libro de ideas. Entonces as ideas son tan elásticas, podes estirar tanto que dá xogo para moito, non? Sí. Digo, pero seguimos Pero, cas ideas de Mitteleuropa, eu penso que é o plan, non? Que se coñeza o libro. Sí. Claro, este último que comentei do catolicismo de Risco, pois pudo ser algo importante, non? Risco posiblemente temía que baixo a influencia da sociedade comunista, pois que se viñeran abaixo os valores cristianos, non? E iso el sí que lle preocupaba. O comunismo non tanto como ideoloxía, como unha forma de organización social e tal, sino que se fixera a marxe totalmente dos valores cristianos que el cree que eran fundamentais na configuración de Europa, non? Tamén Risco escribiu un libro sobre a decadencia do Occidente, que se basaba nesto mesmo, non? Como os principios constitutivos da civilización occidental pois tiñanse vido abaixo e porque por eso o Occidente pasara a un segundo plano, non? Estaba pensando no que estás dicindo por exemplo, das tendencias democristianas. Sería un democristiano, por exemplo, Risco, por decir algo. Bueno, por poñer etiquetas. No, sí, digo. O que pasa é que as etiquetas, sí, hoxe posiblemente esa etiqueta lle podía caer ben. Sí, quedar a mitad de camiño entre unha cousa e outra, pode ser. Pero isto tampouco era nada fácil en un momento en que non se sabía como iba a ser o mañá. Claro, esa é a cuestión. Hai que tomar posición cando ainda non se sabe que vai a pasar mañá. É fácil tomar posición, algo as a análises pasar, a posteriori son... Claro, pero, bueno. Comentamos algunha cousiña máis do marco histórico ou xa nos metemos... Sí, no, eu únicamente apuntei aí un pedazo, o da AGE, non? Sí, estabas comentando iso. Comenta o da AGE, sí. Claro, porque que a xente se entere de... É un viaxe que é a AGE, primeiro? Financiado, non? A Xunta de Ampliación de Estudios, non? JAE. Junta de Ampliación de Estudios, sí. Digo, AXE non, debería decir XAE, non? Sí. Normalmente debémoslo dicir en español porque era algo de ámbito estatal, non? JAE, Junta de Ampliación de Estudios. Bueno, é unha institución que se creou en 1907 a proposta de Santiago Ramón y Cajal, que foi o seu director ata que desapareceu co triunfo do franquismo na Guerra Civil. Tomou a decisión o franquismo no 39 de suprimir a Xunta de Ampliación de Estudios. Vou seguir dicindo xunta, pero sépase. Sí, entendemos. Junta de Ampliación. Sí. Suprimilo e sustituílo por o CSIC. Isto dito así pode sonar ben, pero non é así, porque o CSIC que crea o franquismo non ten nada que ver ca Xunta de Ampliación de Estudio, non? É outra cousa. É outra cousa. Aí sí que estaba o catolicismo presente no Centro Superior de Investigación Científica que crea o franquismo e que hoxe existe afortunadamente remodelado e con outros criterios e tal, pero en orixe era alternativa a JAE, era alternativa, algo que o franquismo suprime e que sustitúe por outra cousa. Claro, nós cando pensamos no CSIC, pois eso estuvo ben, non, pero é que aquel CSIC que crea o franquismo non ten nada que ver co CSIC que coñecemos agora, non? A JAE, a Xunta, pronunciar a J, non, é que é como se chama. Disculpe, ben, JAE, a JAE. Poñemos o adiante por o artigo, pero JAE. Créase, como digo, en 1907, Ramón y Cajal será o seu presidente hasta que desaparece a institución, non? Facía moitas cousas.
creou centros de investigación, laboratorios, bibliotecas por todos os lados, creaba concursos, un montón de cosas. E, entre esas moitas cousas que facía, convocaba bolsas para salir ao estranxeiro, unha especie de Erasmus, non? Exacto, sí. Salir ao estranxeiro a ampliar estudios. E aquí moitísimos intelectuais da época, científicos da época, se beneficiaron destas axudas, non? Os que temos así máis de mao, pois o primeiro foi Castelao, xa en 1907, digo, que é cando se creou a JAE. Estamos a principio do reinado de Alfonso XIII. Lembrade que Alfonso XIII, bueno, en realidad foi rei desde que naceu. Sí, porque foi un fillo póstumo. Poderíase decir o chiste ese que anda por aí que unha nai tuvo un fillo e cando naceu o fillo ha dado a luz a un rei. Decir, o sea, non a un fillo, a un rei. Un rei que foi así, non? Ha dado a luz a un rei. Foi toda a vida rei desde María Cristina. Claro, María Cristina. Xa foi rei desde Alfonso XII morre casi desde a concepción. No 85. E ela queda como rexente. Claro. E cando nace o seu fillo xa morreu o seu pai. Era rei xa, claro, no útero materno. Era fillo, que se chama un fillo póstumo, non? Sí, que nace tras a morte de... Por lo tanto non tuvo un fillo, tuvo un rei. Pai. Pero na práctica a súa proclamación como rei foi en 1902. Sí. 1902. Teño comentado algunha vez que foi en maio. Hasta me atrevería a dicir que o 17 de maio, pero igual é moito dicir, porque o 17 de maio ten unha connotación moi concreta, non? Entón, non sei, pero creo que por aí, sí. A mediados de maio, desde logo foi, non? Naceu ese rei uterino. Sí, no, estou utilizando estas datas, non porque eu teña unha memoria portentosa, que non a teño, senón porque é algo que teño utilizado con outro motivo. O acontecemento do Piñeiro, sí. O desastre do Piñeiro, foi o 24 de xuño de 1907, de 1902. Entón, teño dito en algún estudio que fixen por aí sobre isto, que unha das primeiras persoas que acudiu a ver que pasaba e tal, e que fixo unha donación económica importante e tal, foi Alfonso XIII, que acababa de ser proclamado rei só un mes antes. Por eso, si isto foi o 24 de xuño, día de San Xoán, sí. De 1902, pois o rei fora proclamado como un mes antes. Por eso dicía, non sei por que me soa do 17 de maio, non? Sí. Bueno, ben, Castelao tivo tamén unha bolsa de estudios, a veces se chamaba pensionado, porque realmente o que lle daban era diñeiro para facer esa viaxe. Non era unha cousa sinxela, porque a bolsa normalmente non lle cubría todos os gastos que tiñan, o que quere dicir que os que non tiñan recursos propios o tiñan bastante complicado. De feito, Castelao tuvo dúas bolsas. A primeira en 1921, depois tuvo outra, e incluso pediu unha terceira. Tuvo unha segunda para estudiar as cruces de pedra na Bretaña, despois deso escribiu un libro, As cruces de pedra na Bretaña, e unha terceira que pretendía ir a Inglaterra, a Irlanda, a estudiar as cruces de pedra de Irlanda, sí. Pero esa non a chegou a facer, polo menos non hai constancia de que a chegara a facer, non? E Risco pois pediu esta bolsa en 1930, estuvo 5 meses viaxando por centro Europa, aínda que a viaxe empezou na fronteira, en Endaya. Podemos ir seguindo, se acaso, despois o recorrido que foi facendo e os comentarios que foi facendo. Maravillosos. Bueno. Sí. E remata xa ao final, 5 meses máis tarde, a Alemania, por distintos motivos que agora comentaremos, non satisface o seu proxecto.
Entón acaba indo a Viena e a Praga, buscando ali, bueno, algo que non encontrara en Alemania. Ben, pero volvendo ao da Xunta de Ampliación de Estudios, tiñan que presentar un proxecto. Os candidatos a recibir unha pensión, que era como se chamaba, unha bolsa, tiñan que presentar un proxecto do que querían facer, non? Os lugares que querían visitar e todo eso. E depois cada mes tiñan que mandar un informe do que fixeran durante ese mes, un informe detallado a poder ser, non? E ao final, ao rematar a viaxe, presentar unha memoria do que fora a viaxe, se cumplira ou non cumplira os obxectivos e este tipo de cosas. Entre outras razóns, porque eso lle condicionaba a petición de unha nova bolsa. Claro, Si non... E isto facían dilixentemente, non? Estuven revisando o de Risco e lin en algún lado, non sei exactamente en donde, que nun dos primeiros, no inicio da estancia de Risco en París, mandou de Risco non, de Castelao en París, no informe do mes, el anduvera visitando por ali moitas exposicións das vanguardas, daquela, sobre todo dos cubistas. Por certo, escribiu un estudio bastante amplio sobre o cubismo que publicou en Nós. Despois publicou tamén no diario de viaxe que fixo. Non lle gustaba nada o cubismo. Pero di que xunto con ese informe que lle manda a Xunta, lle manda tamén un cadro cubista que il fixera. E a Olivia esta, nese escrito, o que non sei se me non fixeches alusión, bueno, pero ben, ela fixo un estudio comparativo entre a viaxe de Castelao e a viaxe de Risco, non? Pois di que Castelao, nun informe mensual que fai, manda un cadro feito por el ca estética cubista, co modelo de facer dos cubistas, e que ese cadro, por desgracia, está desaparecido. Eu moito me temo, teño que falar con ela, que ese cadro ben pudera ser o cadro cubista que temos na fundación. Estaría ben, non? Ben pudera ser, non? Detrás do rato, yo rato na casa. Sí, é que, non, e ademais alguén tan entendido, é que coñece perfectamente o que temos na fundación, como, a parte de padroeira da fundación, pois tereino que comentar a ver se a mellor eso temos o rato na casa. Tendes o rato na casa e vos vai rillar todo o prestixio. Seguramente. Hai que descubrir que ese rato está aí, porque pode ser interesantísimo, non? Claro. Entón, bueno, resumindo, quen acaba financiando todo isto é a JAE, e desto se beneficiaron tanto Castelao, que fixo 2 viaxes, pero solicitou 3, como o Risco, que saibamos fixo un único viaxe este de 1930. ¿No? É curioso, pero mirade que efervescencia había naquela época, non? O sea, a JAE acá en Galicia, tiñamos tamén a Lorca no ano 18 viaxando por toda España, e veu a Compostela, veu a Ourense, a Redondela, Santiago de Compostela, a Coruña, Lugo, bueno, outros sitios entonces é unha efervescencia cultural que chama a atención. Sí, pero quero dicir, o mundo viaxeiro, e logo dentro dese mundo viaxeiro obviamente están os intelectuais con cartos, porque é unha élite a que anda neses viaxes, é unha élite, non anda calquera. Xa dixen antes que non cubría normalmente a bolsa que recibían, non cubría os gastos que tiñan. Tampouco os que viaxaban con Lorca eran tamén de élite, que eran xente da Institución Libre de Enseñanza, que aí solamente podían ir os que podían ir, porque ainda que había bolsas, solamente uns cantos podían costearse moitas cousas en Madrid para ir á Institución Libre de Enseñanza. Claro, é que unha cultura de élite, pero a JAE naceu dentro do modelo da Institución Libre de Enseñanza, que viña xa de anos atrás, pero que crea un modelo que permite este tipo de actuación, non? Sí. E Lorca tamén deu lugar todo isto a estas viaxes que fixo 2,
deu lugar a un libro tamén, Impresiones e paisajes, que é o mesmo, é dicir, o que pasa que Lorca tal vez sexa un poquinho máis poético que Risco é máis social, máis político, máis ideolóxico. Lorca era máis poética, entón eran impresións poéticas das paisaxes e campás que iba escoitando por diferentes sitios. Son cosas diferentes, pero bueno, evolución cultural ao fin e ao cabo. Sí, vai a ter continuidade. Eu creo que o seguinte paso vai a ser as misións pedagóxicas. Xa en plena guerra, non? En plena guerra civil, pois as misións pedagóxicas que se crean xa na República por parte da esquerda republicana, pois foi a continuación deste espírito que nace xa a finais do 19, continúa despois coa AGE ou coa JAI. E todo isto é que despois terá continuidade con ese gran experimento que foron as misións pedagóxicas. Máis democratizadoras, non? Desde un punto de vista cultural. Eu fixen un traballo hai algún tempo, mira, xa nin me acordaba del, sobre os efectos das misións pedagóxicas aquí en Allariz. E sí que atopei documentación, non? Mandaron, aparte de organizar algúns cursos e tal, mandaron un bolote de libros que permitiu crear unha primeira biblioteca e algunhas cousas máis. Sí. Que non teremos, claro. Non, eso todo queimouse, desapareceu, sí. Que pena. Incluso a sede, porque non sei por qué en algún lado, non é que dixera así, pero a mí me deu a impresión que a sede que crearon en Allariz estaba na peluquería Sevilla. Toma. Sí. Vaya. Sabedes onde está, non? Sí. Pues, que estaba ali. Por algún motivo eu asociei con ese lugar, non? Sí. E aparte deixaron tamén un distinto material pedagóxico e tal. E hai algún arquivo gráfico disto, non? Non, eu teño, é que xa hai tempo, fora un encargo que me fixeran da universidade de aquí do campus de Ourense, da sección de pedagogía. Estaban facendo unha recompilación de actuacións das misións pedagóxicas en Galicia, non? Entón deberon poñerse en contacto con xente de distintas localidades a ver o que cada un podía recoller. Eu anduve revisando por aí cousas, algo recollín, bueno, por algún lado ainda debo ter o asunto este. Sí. Non sei se me permitides, porque ao mellor a xente vai pensando, igual está pensando que este libro de Mittel Europa é un libro sesudo. Claro, é que estamos meténdonos así en por iso tal, dicía que está ben, pero que non crear unha impresión iso de sobredotación. Seguramente continuamos un próximo programa, non? Digamos, temos que continuar. Si quedamos na portada. Para que se leven unha idea un pouco tal, decir que non era tan profundo nin tan sesudo como estamos hasta ahora falando, non? E que hai páxinas moi interesantes de frivolidades. El trazo unha visión dos alemáns ao longo de Mittel Europa, visión política, visión tal, pero tamén unha visión do cotiá, do mundo a diario. Entonces, fixadevos dos tipos de alemáns ben distintos. Mirade, dice acá, un lago que se chama Wannsee, dice, é un lago precioso, moi esteso e longo, rodeado de praias e fermosas arboredas, e cheo de balandros de velas brancas que semellan de xoguete. Homes e mulleres andan a centos bañándose na auga. Isto para ele era algo inaudito, parece ser, por o que está dicindo acá. Bañándose na auga, remando nos barquiños da luguer, deitados ao sol, tostando a pelica na area ou na erva, ou deitados á sombra, ou xogando con balóns como os nenos. Todo, claro está, en traxe de baño, que ás veces se reduce a un taparrabos sumarísimo. Isto é Mittel Europa tamén, quero dicir que non é só política, é todo demais. Dice, os homes non teñen pelo no corpo, son pelados e tersos como rapazas. As mulleres, hainas ben gordas, amosando todas as súas manteigas sen medo a pareceren mal. Por máis que agora sei que están de moda as gordas, ou polo menos un tipo máis así, de todos os xeitos de corpo, ou mesmo as gordas que as fracas, todas están ben, e todas son ben feitas e soltas e graciosas. O peor son as caras, que moitas veces son de can. E máis aquí,
son tan abondosas de amores, tan tenras de corazón, porque por feas que sexan, cortéxenas como se fosen bonitas. O amor aquí é omnipotente, galga por riba de todos os valados sociais, morais ou estéticos, nin tan sequera unha cara fea o detén. Continúa falando, quero dicir que tamén ten unha parte moi cotiá e moi cercana no análise que fai da Alemania e dos alemáns. Sí, pero despois, cando se pon serio, a cousa cambia. E non lle gusta nada isto de que as mulleres vayan sin roupa, que tal, non lle cuadra, eso non lle cuadra. Yo que ven nos museos tamén non lles gusta nada, non... Sí, é unha moral, esta non podemos olvidar, é unha moral moi condicionada por a súa tradición religiosa, e este tipo de cousas, isto del amor libre, estas cousas... Home, xa está dicindo aquí claramente, son feas como cans, como cans feos, claro, pero sin embargo, como son tan amorosas deles, non lle gusta nada, parece que non lle gusta nada. Dice, as parellas arrólanse diante da xente sen disimulo ningún, deitada na erva había unha muller fea. Continúa o relato. Quero dicir que ten unhas partes moi graciosiñas e moi lixeiras que merece a pena os a ler. Anacos, unha parte política, outra parte social, a parte do nacionalismo galego, que tamén teremos que tratarlo no seu momento, e todo eso, non? Pero depois, cando teoriza sobre eso, aí sí que aplica xa a rigidez da súa formación ultracatólica, e aí non se salva ninguén. Non hai pondir. Non lle gustaba moito isto de que tuveran os corpos ao aire, gordas ou non gordas, non lle gustaba nadiña que estuveran tomando ese taparrabos o sol, non lle gustaba nadiña. Bueno, isto é así unha nota así para que a xente non se leva a impresión de que entrar en Mitel Europa. Incluso comezando a lectura tamén poden ter unha sensación moi agradable, que se me permitides tamén a sorte se vos parece ben, claro. Que é o inicio da viaxe, que de Galicia e máis o día fuxiron xa de diante dos ollos pola acción solidaria do tren e do tempo. Imos rubindo o porto de Brañuelas, mellor dito, o tren vai rubindo por nós. Uñéronlle unha máquina por retagarda que nos ven rempuxando. A máquina do tren de Cote canta. Unhas veces é muiñeira, outras veces outra cousa. Canta e fala. As verbas podemos nós por as que nos dé a gana, mas non sempre. Agora rubindo o porto de Brañuelas, a máquina fala e canta unha estrofa infinita cun verso de 4 pés. Tatara, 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 tatara. Claro, é o ritmo máis acelerado. É o ritmo da muñeira, o ritmo da muñeira. Os pandereteiros empezan con cáscara, que tatara, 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 que é o ritmo da pandereta da muñeira, que é o ritmo do tren. O verso de muñeira galega. Exactamente, de gaita galega. O sea, empeza o libro con poesía e con muñeira. Agora vemos unha sensación de, mira, entre o rexoudeo deses encontros a pé de praia e a pé de auga, máis como o sentido rítmico de risco co tatara, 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 chuchu, pois eso. Bueno, eu quería facer, se me deixades, unha última cuestión neste preámbulo. Sí, un preámbulo misceláneo, non? Sí. Nesa comparación entre a viaxe de Risco e a viaxe de Castelao, que a mí me parece acertada, falla Olivia Rodríguez, di que a viaxe de Castelao é unha viaxe hacia o interior, mentras que a viaxe de Risco é cara ao exterior. É dicir, Risco escribe o que escribe pensando en que eso vai no a publicar. Entón é unha linguaxe xa cuidada, xa depurada, xa cando ten dudas, pois busca información e tal. Castelao, en cambio, que toma notas, apuntamentos. A viaxe de Castelao, vamos a ver, no modelo que presentan cada un a JAE, a de Risco tiña un contido etnográfico. El quere ir a ampliar os estudios de etnografía. A estas alturas, Risco xa era unha persona formada, non? Pois xa tiña 46 anos, non? Atrás quedaba xa Nós, Fundación de Nós,
atrás quedaba o Seminario de Estudios Galegos, xa tiña unha obra importante publicada, incluído o Porco de Pé, Sí. xa era unha persona coñecida e tal, estaba plenamente metido nos estudios de etnografía a través do Seminario de Estudios Galegos. Entón, o que el lle interesaba fundamentalmente era chegar a Alemania, que neste momento era a meca dos estudios de etnografía, ¿no? Vai ser para el un mal resultado, porque cando chega a Bonn, despois en Berlín, da relación de etnógrafos que levaba apuntados, pois as máis diles ou morreran, ou os que máis lle interesaba a ele estaban facendo un traballo de campo en África. Non coincidiu mal. Co cual, pois nin Schneider, nin nada, unha derfeita, non? E ten que cambiar o plan e márchase a Praga e a Viena, non? Pero ali a estudiar nos museos, nas exposicións, pero non era o que ele pensaba, non? En cambio, o viaxe de Castelao é por razóns eminentemente artísticas. Ele quería coñecer as vanguardas do momento e por eso se dirixe fundamentalmente a París, da que despois tamén vai por Bélxica, chega, pero fundamentalmente a París. Ali faltase de visitar a cidade, son estupendos, por exemplo, os comentarios que fai sobre Notre Dame, non? Notre Dame para ele é unha maravilla, aquelo. Está sempre pensando ademais como aquelo o pode traspasar, non? Estas górgolas que hai aquí nas esquinas ou as como se chaman, unhas figuras que hai nas cornisas de Notre Dame de animales, de uns animales fantásticos, non? É que non lembro ahora o nome en francés, porque jorobado de Notre Dame, pero non sei. Sí, no, pero bueno, igual se Saira. Isto que ven quedaría nos pazos galegos e nas casonas galegas, porque ele sempre está pensando en como eso se pode trasladar a Galicia, non? Pero as notas que vai tomando son, a diferencia de Risco, que el Risco xa pensaba en que eso había que publicarlo, e de feito empeza, ainda mentre está en viaxe, empeza a publicar xa en Nós, e vai salindo por capítulos, non? Despois fai un recompilatorio e sale isto. Pero, en cambio, Castelao non. Castelao vai tomando notas, fai dibuxos, fai tal, pero hacia adentro, di a Olivia, non? Hacia adentro, é dicir, para uso propio, para el mesmo. E por eso hubo unha gran polémica cando Figueira Valverde, que era o director do Museo de Pontevedra, decidiu que se publicara. Hubo un revuelo tremendo, porque unha boa parte da intelectualidade galega non lles parecía ben. Mira que Castelao non escribiu isto para ser publicado, era para uso propio, algo confidencial, non? Eles pareceu que era unha vulneración desa confidencialidade que Filgueira Valverde decidira a publicación desas notas. Por lo tanto, son dúas posicións distintas, non? Unha pensada xa para a posible publicación e tal, e a outra para uso privado, non? Pero bueno. E depois, polo resto, con isto remato xa, as comparacións entre os dous, pois hai unha especie de intertextualidade, porque Castelao fai alusión a Risco nos seus textos, algunhas cousas, iso que Galicia é un mundo que andas dicindo tú por aí e cousas deste tipo, pero Risco tamén fai alusión a Castelao, a cousas que tamén coñecidas de Castelao, porque Risco coñecía tamén o que estaba facendo Castelao, non? Entón hai unha especie de interrelación entre os dous textos, non? Enriquecedor a todos os niveis. Si, estabas aí, manexabas algún comentario? Non manexaba. Bueno, sí. Pois non sei, estaba claro que isto nunha sesión non se despacha. Non, é que ainda non empezamos a falar. Nin empezamos, sí. É o arco de entrada a Mitel Europa, non? Estamos facendo contexto histórico, estamos dando pinceladiñas soltas do que podemos atopar en Mitel Europa,
E logo, no programa seguinte, habrá que adentrarse, ¿no? Claro, eu creo que habrá que abrir o libro, as páxinas, follear. Podemos ir seguindo o percorrido, ¿no? No próximo programa seguimos o percorrido. Desde que sale da estación de Ourense, tú xa fixeches un comentario. Perdón, era simplemente por la cuestión de... Respecto de la máquina do tren, do inicio da viaxe, sei que levaba unha maleta moi grande, de risco, que non estaba acostumbrado a viaxar, e levaba moitos temores, non? Non lle gustaba moito a incertidume, non sabía moi ben a que lugares iba a ir, onde se iba a aloxar, tiña moitos temores, non? Entón, bueno, vai anotando os lugares por donde pasa, fai comentarios sobre Castela, eu teño que anotar Caput Castela. Pois temos que adentrarnos neses depois, cando chega a fronteira, pasa o País Vasco, fai comentarios tamén sobre o País Vasco e os vascos. Moi interesantes, ademais. Despois, en Dalla, xa na fronteira, a entrada en Francia, tamén aí fai comentarios, o paso por Borgoña, bueno. E despois a París, non? París sí que xa é outra historia, e sí que xa fai comentario de máis peso, porque, claro, visita a catedral, lle encanta a catedral de Notre Dame, pero en cambio os museos hai de todo, hai cousas que lle gustan e hai outras que non lle gustan para nada, non? Bueno, aí toma moita información, moita información, despois marcha por Bélxica, despois chega a Alemania, Bonn, e depois en Berlín, aí ten os problemas que antes xa comentei, non? De que non encontra a xente que pensaba que iba a encontrar ali. Que frustración. Entón decide cambiar de plans e marcharse xa na última parte da viaxe hasta que rematan os 5 meses da estancia, non? Haberá que lerlle os ointes anaquiños de textos para ir percorrendo nese tren de tátara ata chegar a Alemania. Claro, entón esa creo que é a proposta, non? Na próxima edición, pois vamos seguindo a viaxe, iremos intercalando textos, como ti dis. Eu quero recrearme en cada parte da en viaxe. Historias, como por exemplo esta, deitada na herba había nese lago, no Vance, no que dixaste, deitada na herba había unha muller fea, media envolta no albornoz, acrequeñando, fixada a palabra, acrequeñando, onda ela, o seu home, noivo, esposo, amante ou amigo, rañáballe a testa como se lle estivese catando os piollos. É dicir, a mí parece un auténtico primate. Claro. Esta é que van a topar isto, esta contraposición de cousas sumamente serias e profundas frente a estas historias máis casquivanas e máis livianas. Pero aí non pode evitar quero dicir, ese estilo risquiano de, non? Claro. Con esas palabras, da sátira e un pouco. Con todo esta imaxe das praias interiores nas beiras dos lagos é algo que aparece con frecuencia no impresionismo francés e sobre todo nos puntillistas. Nesa última generación do impresionismo aparecen moitas imaxes de praias, cas sombrías e tal, pero interiores, claro, nas beiras dos lagos ou dos ríos. Pois trataremos esas imaxes, non? Cos textos. Fermosísimos. Claro, o que pasa que aquí falo esperpéntico, porque acrequenando, onde ela rañaba a cabeza, quen fose o amante, o esposo, o amigo, quen fose, como se estivese catando os piollos. Eso máis que impresionista, porque os impresionistas son moi idealistas, non? Teñen así todo moi... Nunca escoitaré ese verbo, non? Crequeñar. Crequeñar é enjuruñar. Sí, engruñar, sí, señor. Así medio quebrada ante ela. Sí. O sea, non estaba o corpo estirado, estaba acrequeñado. É fermosísima a palabra. E logo catarlle os piollos é esperpéntico. E xa dixemos moi de monos. Moi mono e moi de monos. Sí. Bueno.
Bueno, e así chegamos desde toda esta liña espacial, estas liñas de tranvía, estas liñas de pensamento en espiral, chegamos ao final desta etapa inicial por esta Mitteleuropa de Vicente Risco, un libro onde o coñecemento se deita como un río centroeuropeo, denso, profundo, por veces envolto en néboa, e con compañía como a que describiu perfectamente Ángeles, a crequeñada e catando piollos ou catando pulgas. Se hoxe aprendemos algo deste episodio, é que viaxar non é só desprazarse, senón tamén mirar con ollos novos, e que Galicia tamén pode medirse sen complexos cos horizontes de Viena, de Praga e de todo este espazo panxermánico que dixemos, porque, como dicía tamén o propio Risco, non hai cultura verdadeira sen espírito, que tamén dicía Toño perfectamente. Despedímonos por hoxe, falamos do noso, a todo Risco, un programa onde a palabra é o noso pasaporte. Que bonito. Volveremos a xiña con máis letras na próxima. Algo cursi, pero moi bonito. É precioso, non me digades. O sea, hermosísima, poética. Falaches dos puntillistas e eu non podo dicir esta cosa tan bonita, por Dios. E entón, digo que máis Mitteleuropa, máis pensamento a todo Risco, e a todo Risco do bo, non do perigoso, sino dese que nos alimenta e nos enriquece. Entón, Ángeles, ata a próxima. Ata a próxima, eu estarei acrequeñada en Mitteleuropa. Pero non nos catarás os piollos. Non, catarei os piollos a Mitteleuropa, se a costén, que coido que non nos ten. Non, bueno, a portada deuche, A Sí. portada e o título deuche, aí está... Porque ainda non vivo piollo. Aí está eso que estabas dicindo perfectamente. E ollo piollo. Ollo piollo. Toño, algún comentario... Non, simplemente que estou desexando empezar a viaxe para coñecer as opinións de Risco a respeito de por onde vai pasando, tanto das paisaxes como das persoas, como daquelo que lle parece que pode ser útil, porque non convén esquecer que Risco, igual que Castelao, están pensando continuamente en aquelo que están vendo, que están vivindo, que están experimentando, como se pode trasladar a Galicia, que ao final é o que máis a eles interesaba, non? Por suposto, nun tempo en que necesitábamos equipararnos con Europa e traer Europa a nós, porque Galicia mereció. Estábamos nunhas etapas demasiado regresivas e demasiado estancadas, e esta europeización da cultura, Claro, pues era... porque Galicia é un mundo, pero o mundo é moito máis grande que Galicia. Exactamente. Eu creo que esa frase debía ser a última. Se queres deixo a ti para... No. Dito queda. Dito queda. Bueno, pois entón, ata entón, sede felices, sede galegos, sede lectores, e seguídenos en Radio Allariz, falamos do noso a todo Risco. Adeus.